A verdade é que foi unha experiencia moi boa, moi bonita, o circuito moi bonito, algo complicado porque a herba estaba un pouquiño recén cortada, estaba moi pesado tal, pero a experiencia moi boa. Sí, ademais me comentabas antes que, bueno, que nunca fixeches, non, este deporte concretamente. Sí, é a primeira vez que tal, estuve en 3 clases de iniciación e a verdade é que foi unha experiencia moi bonita. Parece que se te dá ben. Bueno, hai que velo na categoría de Copa, que é moi distinta, é outro nivel. Por lo menos un inicio ilusionante, non? De cara ao futuro, por si decides participar en máis probas. Pois sí, a verdade é que é un inicio moi ilusionante. É que tamén neste caso, aquí na marcha nórdica é importante a técnica, verdad? Sí, moi ben, sí, a técnica é super importante. Eu ainda non a teño ben collida, pero teño que intentar practicar un pouco máis para que pois me vaya mellor os resultados e todo eso. Ajá. E además me decías tamén que o percorrido, que estivo bastante ben, pero que quizáis era algo duro, non, para os participantes. Sí, a ver, o circuito está moi ben, o entorno espectacular. O circuito é algo duro porque está moi pesado, que a herba así, se estuvera máis liso, pues sería máis fácil camiñar e ir algo máis rápido, pero estaba algo pesado. E iso que podemos decir, que te beneficiou ou pola contra te perxudicou? Hombre, perxudicou a todos, pero para todos por igual. Non hai beneficio para nada, o circuito é igual para todos e pois hai que sufrilo como é o circuito. Bueno, pois enhoraboa por esta primeira experiencia e xa a primeira posición. Vale, pois moitas gracias. Gracias a ti. Bueno, neste día como hoxe era moi importante a participación porque se implicas a moita xente neste traballo, pois tes que dar a cara, traballar para o montaxe e logo participar porque senón a xente podese botar a un é importante que te vexan a ti tamén traballar e arrimar o ombro para que isto vaya para adiante. Bueno, ainda así foi unha xornada positiva para vos e me comentabas que, bueno, que ese primeiro posto é tamén moi competido porque non é doado rematar aí arriba. A verdade é que non. Hoxe tiñamos aquí grandes deportistas como Miguel Parra e Alberto Fidalgo, que son grandes marchadores que a nivel nacional están no top nacional. Hoxe era un día especial para nós porque a participación foi moi elevada, non contábamos con tanta xente e a calidade dos primeiros postos foi espectacular. Unha proba que, como dicíamos o pasado xoves, creo que foi, move sobre todo a moitísima xente e que, polo que vemos, foi un éxito tanto de participación como tamén de público, non? A verdade é que sí. O sitio é que é fantástico para organizar unha proba deste tipo porque pasa moitísima xente por aquí, unha zona que nos permite facer un percorrido de 2,5 km máis menos que o mínimo que se nos pide para facer unha proba, o tipo de terreo en herba que é moi complexo encontrar outro sitio como este. Temos os servicios fantásticos con supermercados, parking, temos todo o que necesitamos para a organización dunha proba. Por lo tanto, moi cómodo tanto para ti personalmente, para a organización, como tamén para os participantes. Correcto, o que sí que é complexo para nós a herba, correr en herba cando está un pouco alta como é o caso, fíxose un pouco duriña a proba, a verdade. Eso quería comentar, que algún participante me comentou precisamente iso, non? Que fíxose algo duro para ele. Si, é unha proba bastante dura. Xa os ritmos que se marcan desde o comezo da proba, imos moi rápido desde un principio hasta o final, as últimas voltas fixéronse longas por o tipo de terreo que temos. Pero bueno, somos un deporte de montaña, temos que facer probas deste tipo para que vexase a realidade do que é a marcha nórdica, que non é un paseo con bastóns. Está claro, que non é tan doado como parece, non? A verdade é que non, hai que dedicarlle moitas horas de entrenamento, sobre todo a parte técnica, que é o máis complexo. De feito, hoxe a clasificación final foi precisamente en ese momento pola parte técnica donde houve as diferencias.
E me comentabas antes que non poderás defender agora desa primeira posición na seguinte proba. Non, porque non só organizo as probas, compito, senón que tamén son árbitro da Federación Galega. A seguinte proba tócame ser árbitro principal do evento, pero bueno, intentarei desquitarme na seguinte proba, que é o Campeonato Galego en setembro. Pois quedamos emplazados, pendentes e sobre todo enhoraboa pola organización e tamén pola túa participación. Pois moitísimas gracias a vos por darnos un pouco de voz a marcha nórdica, que moita falta nos fai. E a ver se nos vemos o ano que ven. Espero que sí. Gracias a vos. Graciñas. Era un objetivo moi ambicioso porque ahora mismo non estou entrenando todo o que debería e entonces sei dos rivales que teño, sei que entrenan moito e ben, entonces que era complicado entrar no podio da xeral. En veterano na miña categoría, sí contaba quedar segundo, sí. Bueno, me dicías antes que este ano, si é posible, tentarás repetir aí no podio. Sí, a ver, ilusión non e ganas non van a faltar, porque agora pois sí que xa lle podo dedicar a facer os entrenos semanais de maneira periódica e vou intentar, pero bueno, é certo que hai pois Siso entre eles e Alberto e agora outro chico máis que non coñezo porque acabo de velo hoxe, que é tamén do Club de Sada, que van moi rápido e moi ben e sei de boa demanda de Siso que entrenan fuerte, que están moi fuertes, claro. Por lo tanto, haberá varios rivais en esa pelexa pola primeira posición. Sí, pola primeira fijo, o sea, de feito complicado, con eles tres aí é complicado, pero bueno, por a ilusión por intentalo e por subir ao podio na miña categoría, e se son a flauta por na xeral, pois estaremos aí intentando, claro. Das por bo, entón este ano que me comentabas antes que agora tentarás retornar á competición máis habitualmente con subir ao podio. Sí, claro, o sea, si retomo os entrenamentos ben e consigo subir ao podio na absoluta, na xeral, sí, daría por bo, sí, porque cada uns temos as nosas condicións físicas e hai, bueno, pois entrenando e tal podes mellorar un pouco, pero hai certas cualidades que hai uns corredores ou marchadores que xa teñen e claro, podes mellorar, podes estar aí con eles disputando, pero é complicado ganarlle aos tres. Claro, sí. Bueno, imagino que me dices antes que pouco tempo para descansar porque a seguinte proba é moi en breve. Sí, en 15 días, sí, o día 15 de xuño en Santiago é a seguinte proba da Copa. Podemos confirmar xa a túa presencia ali, non? Estamos aí, vale. Estamos aí pensando, aínda porque non é só marcha nórdica, temos actividades no noso club, xesteiras, de Cuntis, e entonces, bueno, está aí a cousa. Demasiadas cousas, non? Sí, claro, porque ao final non é só competir, é máis facer deporte, tamén hai que conciliar na casa e a veces pois hai que suprimir, deixar de facer unhas cousas para poder facer outras, claro. Bueno, pois pouco a pouco, enhoraboa. Sí. Moitas gracias. Por retomar hoxe o podio, sí. Esperemos verte aí nas vindeiras carreiras. Pois, ogallá, moitas gracias. Gracias a ti. Venga.